0 na semifinal a tamén madrileña Muñoz. Por outro lado do cadro foi Gema Buitrón buscando unha final enteramente comarcal. Arrancou resolvendo seus compromisos pola vía rápida, 6-0 e 6-0. Con ese resultado remataron os seus dous primeiros cruces ante a Manchega Verdejo e a Balear Magalí Foulón. A Pontesa tivo entón a opción de meterse nesa final ante a súa amiga, pero foi Elena Fernández quen o evitou, vencendo cun claro 6-2. Sen embargo, Buitrón olvidou a derrota e recuperou as sensacións para loitar polo bronce, e o conseguiu. Muñoz non foi rival para a nosa representante, que se aseguraba subir o podium na localidade tarraconense. Entón, só quedaba por diante esa final de arco recurvo, e respondeu ás expectativas. Nun apretadísimo duelo, a fortuna sorriu a leonesa, deixando a Iria Grandal coa mel nos beizos tras caer por 6-5. Segunda prata consecutiva para Ferrolán este nacional absoluto, pese a súa xuventude. Só falta un pouco máis de sorte para acadar, por fin, o primeiro posto. No que se refire ao resto da expedición comarcal, centrada xa no cadro masculino, Alberto Velázquez do Arco Narón foi o máis destacado. Caeu en oitavos de final, fronte ao que despois sería o campeón de España en arco compuesto. Abrimos agora a páxina de motor porque o sábado ao longo de todo o día disputouse a quinta edición do Rally de Vehículos Históricos de Ferrol, organizado pola Escudería Ferrol. Unha proba de novo con éxito, con 19 participantes que levaron as súas maniobras, a súa curta velocidade, porque o que prima é o interese turístico tamén, polos concellos da comarca. Pero, como dicimos, houbo competición, tamén en Fimo, e ali o vencedor foi Alberto Pérez. Xornada de motor a do sábado longo de todo o día nas estradas da comarca de Ferrolterra. Un ano máis disputouse unha proba especial para organizadores e participantes, o Rally de Vehículos Históricos. A proba levada a cabo pola Escudería Ferrol, en colaboración co Padroado Municipal de Deportes, afrontou a súa quinta edición e os resultados foron moi positivos. Os pilotos, os coches, ata o tempo, cumpriu coa súa parte para pechar unha xornada festiva. Festiva pero coa súa parte de competición. Isto é un rally e hai unha clasificación. Fronte vela quedou Alberto Pérez con Iván Bouza como copiloto. Ambos sacaron o mellor rendemento posible o seu SEAT 1430 do ano 74. Remataron a proba cun total de 139 puntos. A segunda praza foi para Juan Manuel Pérez e David Landrove, que cun Renault 18 do ano 83 acadaron un total de 166 puntos. Podium de honra deste rally de vehículos históricos pechou o Ford Escort MK1 de Jesús e Olga Martínez, que sumaron 180 puntos. E así ata completar unha lista con 19 participantes desta edición. Nun principio contaban con ser 20, pero problemas de última hora deixaron o Opel GT de Javier Rodríguez fora, un dos coches máis antigos que ian a tomar a salida. Precisamente esta tivo lugar no cantón de Molins, vencedo pola mañá. E nada máis deixar o centro urbán de Ferrol, os pilotos adentráronse nun profundo recoñecemento polas estradas dos diferentes concellos da comarca. Case non quedou ningún por ver, e como está estipulado nas normas desta proba, nunca superando os 50 km/h. 4 tramos transcurriron na primeira sección, a matinal. Pedroso, Valdoviño, Moecha, Somozas e As Pontes foron os principais escenarios. Precisamente na localidade de Pontesa, os pilotos encheron o estómago no parque pechado cunha comida que serviu para recargar as pilas. Na segunda sección tocou visitar San Sadurniño, Naraío, ata regresar a Fimo. No recinto ferial aínda lles agardaba unha interesante proba de habilidade. O seu remate, saída rumbo a Covas e Esmelle, para pechar o rally de novo co reto de habilidade. Despois cena, publicación de resultados, entrega de trofeos para os máis destacados, que serviu para poñer punto e final a un intenso día. Foi un no parar, un percorrido por toda a Ferrolterra, no que precisamente se busca explotar todo o potencial turístico da comarca, un extra para os pilotos que, ademais de disfrutar conducindo, disfrutan co que lle rodea. Agora, dende a Escudería Ferrol miran, por suposto, a sexta edición desta cita, pero antes ultiman os preparativos para o rally en agosto, sen dúbida unha proba estrela se falamos do motor no noso entorno. En dobre xornada, sábado e domingo, celebrouse este fin de semana o segundo concurso nacional de saltos de hípica na Camposa, en Brión.
un concurso que de novo tivo bastante participación, máis de 100 cabalos, e que deixou como grandes gañadores o ferrolán Joaquín Pobes no mini gran premio e o betanceiro Víctor Pantín no premio principal. Os amantes da hípica en Ferrol e na comarca continúan de sorte. Este deporte, con bastantes afeccionados no noso entorno, vai ampliando a súa oferta e o seu calendario de eventos. En iso, boa parte de culpa teñen dende o Club Hípico A Camposa, en Brión. Este año tiñan a idea de establecer unha serie de concursos nacionais de saltos, en iso están. Este fin de semana foi o turno para o segundo dos tres que teñen programados nestas datas. Como no primeiro, a cousa saiu moi ben. Cunha participación próxima ao centenar de cabalos, vivironse dúas intensas xornadas, con xinetes locais, galegos, tamén algún portugués ou asturiano. Dentre todas as probas que tiveron alturas, que foron do medio metro ao metro 30, dúas destacaron por riba do resto. En primeiro lugar, o mini gran premio McDonald's, o sábado, e onte a tarde, a proba estrela, o gran premio Padroado Municipal de Deportes. Na xornada do sábado houve boas noticias para a representación local. O ferrolán Joaquín Pobes quedara as portas do triunfo no concurso de maio, e agora non perdou. O departamental, a lomos de Jana, foi o vencedor da proba estrela do día. Cun concurso moi ben levado, Pobes superou o coruñés José Ramón Torreiro e a Víctor Pantín de Betanzos, que acompañaron no podio. O marxe deste mini gran premio, os concursos sobre unha altura menor tamén tiveron interese, deixando constancia aos máis pequenos que teñen un bo nivel. Para onte, quedou o prato forte, o gran premio Padroado de Deportes. Foi, neste caso, Víctor Pantín, que a lomos de Edna da Barca conseguiu o primeiro posto. Por detrás, José Luis Millán, montando a Santa Polonia, e Joaquín Pobes, que a piques estivo de repetir triunfo, neste caso, coa súa montura Enia de Val. No resto de probas, varios dos destacados con anterioridade volveron a copar as primeiras prazas. A concelleira de Deportes de Ferrol, Susana Martínez, asistiu á ceremonia de entrega de trofeos que premiou os máis destacados xinetes e amazonas. Desta forma, pechouse este concurso nacional de saltos. Todavía nas vindeiras datas deberán haberá outro, o terceiro e último desta series 2011, no que a organización buscará aumentar máis aínda a participación. Serán os días 22, 23 e 24 de xullo. E que estas son as primeiras pedras dun proxecto a longo prazo, máis amplio. Unha aposta que estase a facer dende o Club A Camposa para consolidar a épica en Ferrol dun xeito regular. Esta arrancou fai pouco tempo, pero o obxectivo é o de ampliar a oferta e ir mellorando co paso do tempo. Polo momento, o arranque está a ter bastante aceptación. Centrámonos agora no baloncesto, primeiro co baloncesto internacional, porque foi Turquía finalmente a gañadora do Trofeo Internacional de Ferrol, de seleccións femininas sub-20, que disputouse no pabellón de Esteiro. Foron partidos marcados pola igualdade e pola emoción, como decisivo entre España e Turquía, que caeu do lado das turcas por só un punto. Ora, as nosas as nacionais siguen a súa preparación para o europeo de Serbia. Baloncesto de calidade o que viviuse mércores, xoves e venres no pabellón de Esteiro. O cartel, as seleccións femininas sub-20 de España, Polonia e Turquía. Un trío que tomou parte do torneo internacional de Ferrol, que finalmente caeu do lado das turcas. Todos os partidos estiveron marcados por un denominador común, a igualdade, nunha fase aínda temprana da preparación cara ao Campeonato de Europa de Serbia. A selección española foi a encargada de iniciar e pechar o trofeo. No debut, viuse as caras con Polonia, a priori un rival moi rocoso. E segundo avanzaron os minutos, isto confirmouse. Igualdade máxima no cuarto inicial, un período de tanteo para ir collendo ritmo, que finalizou con empate a 15. Despois, o combinado adestrado por Lucas Mondelo conseguiu despegarse e ir empoñendo o seu xogo para, con dúas triplas consecutivas, marcharse os vestiarios dominando por 6. A mesma tónica continuou tralo descanso e semellaba que España tiña a opción de romper o partido acadando unha distancia máxima de 9 puntos. Pero Polonia non estaba pola labor e apretou os dentes para entrar no cuarto final a tan só un punto. Momentos de nervios, de tensión, pero saber estar das españolas decantou a balanza ao seu favor tras os 60-56 final. O día seguinte, tamén nun encontro decidido nos intres finais, Turquía venceu a Polonia. Con este panorama, o partido do venres entre España e as turcas serviu como final. O combinado que vencera levaría o torneo para súas vitrinas. E por pouco, eso sí, pero este foi para as visitantes.
iso que a cousa arrancou ben.